Ola, eu son Andrea, teño 29 anos, son de Ribadumia e traballo nunha empresa como administrativa, pero tamén teño un pequeno proxecto que se chama O Movimento, onde subo clases de yoga e demais, pero é en galego. Comecei a falar en galego fará uns 3-4 meses aproximadamente. Decidín mudar a miña lingua cando me enterei das novas de que os galegofalantes estaban baixando, e como eu non quería ser partícipe desa nova, pois decidí mudar a miña lingua. A xente do meu redor recibiu a noticia con abraio. Sempre era a mesma pregunta de por que o galego? Por que o galego? Porque é a miña lingua. Considero que é moi importante falar galego polo simple feito de un pouco defender o que é noso, as raíces que temos, con orgullo, con respeto, tan sinxelo como unha frase moi coñecida de Castelao, que é se somos galegos é por obra e grazas ao idioma. Considero que hai moita estigma aínda coa xente que fala galego, típicas preguntas de eres galeguista? Simplemente falo a miña lingua, defendo as miñas raíces. Gustaríame animar a xente a que fale galego por varios motivos. O primeiro, polo privilexio que temos de ter unha lingua propia que nos fai diferentes e ao mesmo tempo enriquece no país no que vivimos. Tamén que grazas á lingua galega temos moitísima facilidade para aprender novos idiomas. Entón é un privilexio que outra xente que só ten unha lingua propia non pode ter. A conexión tan grande que temos coa nosa lingua con moitas partes do mundo, Brasil, Portugal, Cabo Verde. E despois está, é un pouco sen máis, pero o divertido que pode ser o camiño, o percorrido de ver cantos castelanismos e de descubrir cantas fermosas palabras temos en galego cando mudas a túa lingua.